comarca de Santiago de Compostela e nas comarcas da contorna hai moitísimas persoas usuarias afectadas por seren usuarias frecuentes, esporádicas, pero tamén fundamentalmente polo que isto afecta ao conxunto da economía, con todo o que significa estas peaxes abusivas das máis caras do Estado español para empresas, para persoas autónomas, para traballadores e traballadoras que teñen que estar justamente pois, a infraestrutura fundamental para realizaren o seu traballo, os seus desplazamentos diarios. Queremos acabar con esta discriminación, queremos acabar co agravio ao noso país, sobre todo queremos acabar con esta estafa legalizada que supoñen as peaxes, que efectivamente non é que poidan ser un problema para as persoas que ocasionalmente utilizan a AP9, son sobre todo un problema para todos os traballadores e traballadoras que por razón laborais teñen que utilizala todos os días e para todas as actividades económicas, todas as empresas que a teñen que utilizar, porque hai que lembrar que a AP9 conecta todo o eixo atlántico, 5 das 7 cidades, os 3 aeroportos, os portos de interese xeral e a maior parte da poboación e da actividade económica do noso país. Isto repercute negativamente nas nosas empresas, na súa competitividade, por lo tanto está afectando directamente o desenvolvemento social e económico e a mellora das condicións de vida, da calidade e benestar de todos os galegos e galegas. En esa medida entendemos que é de xustiza reclamar que se poña fin a este expolio dunha vez.